rematou a Xunta Xeral Ordinaria de Accionistas, está connosco Tino Saquesti, boa noite. Boa noite. Bueno, acabas de anunciar a perdas da pasada temporada de 2.085.000, bueno, que tedes previsto, como está a situación económica do club e como analizas e que tedes previsto para reducir esta débeda? Bueno, temos previsto, hai cousas que podemos facer polo camiño e outras temos que ver de tomar medidas para buscar fórmulas e encontrar viabilidade ao proxecto, porque evidentemente esta categoría é moi complicada, o nivel de recursos é o que é, xa o vistedes que os grandes desfases que temos son, bueno, pois no que nos dereitos de televisión e despois tamén nos traspasos, porque non é o mesmo traspasar un mesmo xogador desde unha categoría como Primeira Ref que traspasalo de Segunda División, non? Bueno, este ano, pois, bueno, ao final traspasamos a Castrín e a Antonetti, pero, bueno, queda moito que facer para remontar e darlle sentido. Evidentemente, vamos a pelexar o indecible por recuperar a categoría, porque eso xa sería un balón de oxígeno para unha estructura dun club que é profesional, que a todos os niveles pois temos esa estructura tanto humana como material, pero mantela en Primeira Ref é complicado. É complicado con todos os, o sea, cas axudas, cos ingresos que temos, non dá para máis. Este ano reducimos tamén o custo da plantilla de xogadores e técnicos, reducimos con respecto ao ano pasado 1,5 millón de euros, e bueno, ao final vemos que non é cuestión igual de grandes xogadores que veñan de unha segunda división, sino de implementar pois xogadores con fame, con enerxía, bueno, mezclado tamén con algo de veteranía e de experiencia, pero bueno, entendo de que o equipo vai competir e vamos a estar aí. Bueno, en canto podería reducir o traspaso de Lea e tamén de Andrés Castrín esta débeda, presidente? Penso que estábamos en torno a 700.000 euros entre os dous, así, máis ou menos. Bueno, deuda a curto esta ou hai deuda a longo plazo tamén ou non? Bueno, a deuda a longo plazo, evidentemente, sabéis que temos o CVC, que eso é a 50 anos, bueno, xa pasaron algúns, pero bueno, que eso actívase de novo unha vez que recuperemos a categoría, estemos no fútbol profesional, que o galla non tardemos. Son sobre 4 millóns máis ou menos. Bueno, ahora nos temos, sí, 4 millóns, porque como os 5,5 non está, hai casi 5,5 millóns que ainda non están utilizados, que bueno, que a idea é unha parte iría para a Ciudad Deportiva, para esa primeira fase, e despois outra parte nesa remodelación que vai facer a Xunta. Hai un corner VIP que queremos levar a cabo para xerar recursos, que vai ser un restaurante, por bar, e iría tamén unha tenda. Pois, bueno, parte dese montante pois iría tamén aí, pero bueno, temos que ver un pouco tamén que orzamentos, como nos vai salir, porque agora, bueno, xa está rematado o que é o proxecto integral da remodelación, e a ver como encaixamos dentro dese proxecto ese corner VIP, porque entendemos que sería un bon punto para montar unhas boas instalacións de restauración, e bueno, hai aparcamento, ter de fondo o campo, pois, bueno, penso que chama atención, a xente lle gusta, bueno, vamos a ver como levamos a cabo todo eso. Bueno, o presuposto, orzamento esta temporada, da actual, cal pode ser, onde podedes chegar, que cifra, máis menos?
Bueno, eu penso que estaremos en torno aos 6,5 millóns, 7. Ao final, a ver, hai variables polo camiño que aparecen e que hai que resolver e que hai que, o sea, non estamos, por decir así, estamos tratando de minimizar, de non tirar moito da manta e escudiñar ao máximo as cousas que vamos facendo un mínimo necesario, pero hai cousas que sí ou sí hai que facer e que acometer sempre salen imprevistos, o sea que isto non son matemáticas. Pois deixamos os euros, presidente, vamos a falar do verde, abres o prazo de fichaxes agora en unos días, a comisión deportiva que formas co director deportivo, co secretario técnico e tamén co adestrador, nos dixo Lolo Escobar que tedes reuniones prácticamente que diarias ou casi diarias. Bueno, vai a entrar o Lugo no mercado, que postos queres reforzar de cara a esta segunda volta? Evidentemente vamos a tratar de reforzar, vamos a ver hasta onde podemos chegar, tamén a ver que nos dá o mercado, que nos ofrece o mercado. Hai posicións que entendemos que sí que hai que reforzar, como arriba, porque evidentemente nos falta gol, somos capaces de xerar moitas ocasións, pero non as materializamos. Non sei se é a veces por falta de sorte, outras veces por ansiedade, de decir que queremos marcar e despois cando chegamos a veces temos boas accións de igual damos outro pase e ao final non metemos gol. Esa é unha realidade, esa é unha das posicións que máis entendemos que precisamos de reforzar aí. Un dianteiro con dous, presidente? Depende de como vaya todo, xa veremos si un ou dous. O que necesitamos é gol, pero tamén hai que ver que salarios o que se move no mercado, estamos a traballar moito tamén en posibles cesións, pero temos aí o escenario, pero as decisións non van todo rápido que nos querríamos, non? Pero a ver si de cara ao primer partido xa temos algunha incorporación. O equipo empezou a adestrar hoxe, teñen permiso hasta o día 3, tanto Brian Mendoza como Fernando Lesme. Sí. Hai algún dos dous que podería causar baixa? Estades, a parte das altas, estades mirando dar baixas? Bueno, pode ser que haxa algunha baixa, non só, sobre todo na parte de arriba, quizás. Tamén hai opcións de algún traspaso aí, pero isto está moi verde ainda. Traspaso de dianteiros? De xente de arriba, sí. Pero está todo moi verde. Falaba dun presuposto de en torno a 6-7 millóns, para canto sería máis ou menos para a primeira plantilla? A primeira plantilla está en torno a 2 millóns, non sei, 200.000 ou así. É que o noso presuposto é na estrutura que temos, non pensemos que todo vai por xogadores como pode pasar en outros clubes ou outras disciplinas. O sea, o primeiro equipo non é o que se leva o máis grande, do pastel. Hai tranquilamente 2/3 partes que son as que unha estrutura dun club como o noso pois pesa moito. Tamén antes, Emilio, da débeda a longo prazo, cal sería a débeda que ten o Lugo a corto prazo? Bueno, a día de hoxe estaremos en torno a eses 2 millóns. Como se podería facer para solucionala? Ampliación de capital? Sí, hai diferentes fórmulas. Tamén contamos eu son positivo entendendo de que a nivel de traspasos podemos implementar
máis a cifra que temos xa a día de hoxe, pero se non, pois, bueno, pois, igual ampliación de capital ou veríamos que fórmulas, pero bueno, de momento aquí tanto as administracións como a Axencia Tributaria, como a Seguridade Social, como aquí todo o mundo está ao día, bueno, eso xa desde sempre, bueno, vamos a ver que nos dá o curso e que posibilidades aparecen para, lóxicamente, ir mitigando esa débeda. Non habería perigo de concurso de acreedores nin solucións máis duras, por decirlo de alguma maneira. No, para nada. Eso non está contemplado.